Chamame Joaquín Laíño Suárez. Teño 69 anos. Aos 13 anos salín da escola. Empecé a traballar de carpinteiro con meus tíos e meu cuñado. Meus tíos eran 6. 3 canteiros e 3 carpinteiros. Os canteiros facían casas, hórreos, todo o que se lle puñía por diante. E os carpinteiros, eu empecé con eles, íbamos aos pinales, cortar a madeira para as casas, facíase a madeira do tellado, do piso, vigas, escaleiras, ventanas, portas. Facíase de todo. O que pasa é que todo era a man. Non había máquinas eléctricas, todo era a man. Cando traballei na Puebla, pois había que ir cortar a madeira ao monte, porque non facía falta madeira de volta. E tiñamos un sistema que había que facelos así. Viñan os antepasados, así o fixeron, pero iso foise terminando. Esa madeira andaba moi buscada, foise terminando. Cortábamos a nós, levábamos tratores para traela, todo o que toda a volta, tanto de pino como de carballo, que era o que se usa nos barcos. Mas ben, pino e carballo. Depois no Freixo xa era un pouco máis de frente. Cando cheguei, para min foi unha novedade, porque as pezas que necesitábamos de volta, ou de curva, íamos chamar, aí eran dereitas e terminaban arriba na tapa de cuchilla, que viñan a facer o mismo efecto. En vez de terminar en redondo toda a peza, terminaban de cuchilla, iban todas de cuchilla, pero o efecto mismo. Para min eso foi unha novedade. E daí foi que había xa boa ferramenta, había grúas, había un puente grúa no taller para mover as pezas gordas, donde antigamente facían falta 7 ou 8 homes para mover unha peza, para pasar a máquina. E depois o barco se empeza da seguinte maneira: con saquilla, que é a primeira peza que se monta abaixo, e todos vimos que a roda de proa. E a roda de proa é a que corta a agua, que é a que vai ao frente. Logo por detrás, para a resistencia, leva unha contrarroda, é onde van enganchadas o vance, que lle chamamos os bordas ou os tablas, ou que lle queiran chamar. E máis leva un zapatón que vai facendo esquina abaixo na roda de proa, a máis na quilla. Leva aí para encabillada, e fai unha resistencia para que a presión da agua pois non doble. A quilla é unha peza que vai abaixo, sigue hacia a popa é a parte de atrás, aí leva o cadastre de timón, lle chamamos, é onde vai o timón, que é cando giras de arriba do puente, vira, é o que fai a juntar a agua para ir por un lado e por outro. É o que fai como manda unha persona a bañarse. Onde queres ir, vas mirando. Logo ven as cuadernas. As cuadernas son unhas pezas que van, chamaríamos as costillas, como se viras unha persona, ou cando ves un animal aberto, son as costillas, e se chamamos as cuadernas. E nas cuadernas van colocadas encima da quilla, a base principal que nace abaixo de todo. Aí van encastradas, logo despois ven unha sobrequilla que liga a quilla coa sobrequilla para que apreten as cuadernas para que se aguanten, como fora a espiña usada. E daí empezamos cos cintóns. A cinta é unha peza que vai arriba de todo. Despois ven a tapa de regala, ou chamanlle trancanil, que aí onde van os barganetes. Logo ven un rosadero tamén, que vai ao medio do vance, que é ao medio das costillas, para cando un barco arrime, que pegue antes no rosadero, que como é máis gordo, é unha defensa do rosadero. O vance chamamos as tablas, que van todas no costado. Eso chamamos o vance. Depois pasamos á cubierta. No trancanil van os barganetes, que é unha peza gorda. Bueno, por baixo van os baus, serían os pontóns, por baixo do trancanil. Van os baus, no trancanil van os barganetes, e entre o trancanil, de babor a estribor ou de dereita a esquerda, leva a madeira de cubierta, que é máis delgada que o trancanil, pero o trancanil vai encastrado
nos vaos, ou que lle chamamos nos puntóns, para que quede encastrado, deixando o gordo da cubierta, para que a cubierta faga o mismo nivel do trancanil. Este foi todo de carpinteiro de Ribeira, donde pasei ao Concello de Boiro, de mantemento de carpinteiro, e aí foi donde me jubilei.